Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Unha xornada máis, estamos na radio, na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, mércores, día 5 do mes de xuño. Falaremosles de o campamento de verán, están a tempo de anotarse, lembren, para a conciliación da vida familiar e laboral, pero tamén falaremos das axudas, tanto para transporte escolar como material escolar que teñen nestes intres convocada o Concello. Falaremos de un aviso de corte de suministro eléctrico por parte de Naturgy, que vai a ser a semana que ven, saberemos onde e cando, e tamén falaremos de esas xornadas teóricas de iniciación á castañicultura, será este sábado. Falaremos do certamen fotográfico do Día das Letras Galegas, onte se daba a coñecer a gañadora deste certamen, estivemos ali e miraremos unha reportaxe. Falaremos do verán saudable, desa actividade que se pretende botar a andar xa tamén a próxima semana, das axudas á natalidade, da notificación das fogueiras do San Xoán, que xa se están facendo a bo ritmo e hai que facelas antes do día 21. Lembraremos as festas, o calendario festivo do Concello, comenzando polas festas do San Antonio en Cerceda, que tamén serán as máis inmediatas, da apertura do parque acuático, dos cursiños de natación, de doazón de sangue que se pode facer mañán aquí en Cerceda, e nos deportes do torneo de fútbol base de Cerceda, que será esta fin de semana. En canto tempo, para mañán, hai, en este caso, un aumento de nubosidade, temperaturas que se manterán adecuadas para esta época do ano. Como decíamos ao principio do informativo, o Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces e rapazas ao longo da época estival, para a conciliación das familias e tamén unha alternativa de ocio para eles. Vai dirixido a nenos e nenas escolarizadas ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2, dispoñendo tamén de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Terán incluído a merenda a media mañán. No caso de horario ampliado terán tamén almorzo. O campamento se vai a desenrolar na Polideportiva Municipal, no Centro Cívico, aínda que tamén farán saídas ao parque acuático. Realizarán actividades como manualidades, actividades de xogos aire libre, deportes ou cociña. As inscripcións están abertas ata o luns 17 de xuño, ata o luns 17 deste mes, está aberta o período de inscripción. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello, na planta baixa, na Casa Consistorial ou por sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada un. A primeira iría do 25 deste mes de xuño ao 8 do vindeiro mes de xullo. A segunda quenda do 9 de xullo ao 22 de xullo, a terceira do 23 de xullo ao 6 de agosto e unha cuarta do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda, por neno, é de 50 euros e de 70 euros para os que collan o horario ampliado, que lembren que incluye o almorzo. Para os irmáns na mesma quenda sería de 30 euros. Seguindo a falarlles de escolarización ou de nenos e nenas, pois o Concello de Cerceda convocou as axudas municipais para material escolar, libros de texto e vestuario básico. Será esta subvención para o próximo curso, 24-25. O Concello convocou estas axudas para a escolarización para o vindeiro curso escolar, donde o plazo de solicitude estará aberto ata o día 18 deste mes de xuño. Ata o 18 deste mes de xuño está aberto o plazo. Subvenciónanse os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico ou de material informático, no caso de que teña a mochila digital. Decir que as solicitudes hai que facelas no rexistro na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. Outras axudas son as axudas municipais para desplazamentos co fin escolar, é dicir, as axudas para o transporte escolar para o vindeiro curso foron convocadas polo Concello e tamén teñen de plazo para solicitalas ata o día 18 deste mes de xuño.
Estas axudas son de apoio aos estudiantes que cursan estudos de bacharelato, de ensinanza de réximen especial, formación profesional ou universitaria, teñen que facelo, polo tanto, fora de Cerceda, e así se favorece o seu acceso aos centros de ensino públicos mediante unha axuda económica para os gastos derivados da utilización de calquera tipo de transporte. Como decíamos, o plazo tamén remata o día 18 deste mes de xuño, e a solicitude hai que facela no rexistro ou na planta baixa, no rexistro na planta baixa ou por sede electrónica. Se queren ter máis información, atoparán as bases destas subvencións na web municipal ou poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta, ou chamar por teléfono polas mañáns o 981 68 60 68. Falámosles agora de cortes de electricidade porque a compañía, o grupo Naturgy, avisa de que haberá cortes de luz programadas para a próxima semana e vai afectar principalmente a parroquia de Cerceda. Co fin de efectuar traballos de mantemento da rede eléctrica, informan de Naturgy que o vindeiro martes, día 11 de xuño, de 3 da mañán a 5 da mañán, se poden producir cortes no suministro en Cerceda, en concreto na Avenida da Coruña. Un pouco máis tarde, ese mismo día, o día 11, o martes, de 5 da mañán a 8 da mañán, os cortes serán tamén en Cerceda, na Avenida da Coruña, na Avenida do Mesón, na Rúa Constitución, no Coto, na Rúa Cura José Pena e na Rúa Saúde. Máis tarde, ese mismo día tamén, o martes día 11, tamén de madrugada ata 6 da mañán, haberá cortes en Cerceda, de novo na Avenida de Galicia, na Gándara e na Rúa Tierno Galván. O día seguinte, o mércores día 12 de xuño, de 3 da mañán a 5 da mañán, haberá cortes que afectará en Cerceda a Albarda, o Alto, a Antemil, a Avenida da Coruña, na Cortella, en Lavandeiras, Leiranfesta, en Coence e Fracela. Eso o mércores 12, pero tamén o mércores 12, e tamén de madrugada, de 5 da mañán a 8 da mañán, hai un corte que afectará a Rúa Rosalía de Castro en Cerceda. Por último, o xoves día 13, Naturgy efectuará cortes de 12 da noite a 4 da mañán en Vilar, en Rego da Iña e na aldea de Vilar. Para calquera aclaración poden chamar ao teléfono 900 333 999, que é un teléfono gratuito. Cambiando de tema, vimos falando esta pasada semana, esta na que estamos, de unha xornada de iniciación á castañicultura. O Concello de Cerceda organiza unha xornada teórica co fin de dar a coñecer as formas de aproveitamento dos terreos con plantacións de castañeiros. Vai a ser este sábado, día 8 de xuño, de 9 da mañán a 2 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Como decimos, se trata de unhas xornadas organizadas polo Concello en clara colaboración, que son ademais quenes votaron a enviar esta idea á Asociación Galega de Castañas e Soutos, a GACAS, que ademais esta asociación hoxe tivemos a oportunidade, e mañán poderán vela no informativo, de conversar con José Manuel Queijas Pallas, que é o secretario desta asociación, veciño de Cerceda, que viu acompañado polo vicepresidente da asociación, tamén veciño de Cerceda, José Antonio Liñares Candal. Ambos os dous, apasionados polo mundo da castaña, axudaron a montar esta asociación galega, donde teñen participación por toda Galicia. Eles mismos teñen plantación de castaños e se encargan de organizar este curso, esta xornada de iniciación á castañicultura, donde invitaron, segundo eles, a persoa máis con máis eminencia neste mundo dos castiñeiros, como é Miguel Ángel Vázquez, da empresa Mata Viveros Castanea Sátiva de Cubillos do Sil en León, no Bierzo. Será encargado de impartir estas xornadas, que serán gratuitas. A día de hoxe xa son máis de 70 as persoas anotadas, é gratuito, pero deben anotarse previamente, é sinxelo, poden facelo na web municipal en www.cerceda.org, aí no enlace, ou chamando o Concello, 981 68 60 68 50 01. Mañán escoitaremos as verbas dos responsables de esta asociación
que ten raíces en Cerceda, a Gacas. Ímonos a outro tema, a falar do certamen fotográfico do Días das Letras Galegas, porque na xornada de onte pola tarde o Concello de Cerceda deu a coñecer o gañador, ou gañadora en este caso, do cuarto certamen fotográfico con motivo da Semana das Letras Galegas, que tivo lugar xa o 17 de maio e que foi dedicada, en este caso, lembren a escritora, que foi falecida Luisa Villalta. Un certamen fotográfico das letras galegas que este ano 2024 de novo se centrou na lectura e na natureza que van da man. Foron máis de 8 os participantes que as súas fotografías, todas elas de gran calidade e de gran originalidade. O ano pasado, a de Matías, foi lembren, unha das mellores das que se fixo nos últimos certámenes. Tamén se presentou Matías este ano, pero non foi o afortunado. O gañador deste ano foi a fotografía de Lucía Sellés Pallas. A fotografía de Lucía Sellés Pallas, unha bonita fotografía na lectura no medio do campo, foi a fotografía vencedora, gañadora, que levou como premio un libro digital. Os demais participantes recibiron tamén un gasaño cas entradas para o parque acuático. Ali estiveron na entrega deste agasallo, deste premio, a Concellera de Cultura Cristina Capilán e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que presentaban así o acto. Sabedes que normalmente sabidos de quen é o gañador ou a gañadora, pero desta vez imos dar foto sorpresa. Co cal nadie sabe cal é a foto gañadora. E xa vos dixen antes, pero teño que volver a decir que son fotos moi chulas e o jurado sempre tarda moito en elegir as fotos. Hai un ganador porque é un aliciente sempre, gustanos que participedes, tedes que decir aos vosos amigos que participen, que vos decimos sempre. A foto gañadora son todas moi chulas, moi bonitas, pero hai que elegir unha, todos levades premios, sabedes, non? Que todos levades unhas entradas para o parque acuático. E a foto gañadora vai a enseñar aquí Juan, que é... ¡Lucía! Vai doler moito. Entrar así en contacto con a naturaleza, como nestas fotos, que é moi importante. É facer deporte, é falar uns cos outros, e non só a través dos teléfonos. En persona é mellor. Sempre. O contacto personal é fundamental ao ser humano, entón temos que falar uns cos outros. É en persona, principalmente. Vale? É po ano, animados a participar e invitar aos outros, que ainda que haxa competencia, tamén sempre, pois ten máis mérito ao ser a vitória. Non é o mesmo ganar entre 100 que entre 10. Se canta máis xente, mellor. Aí tiñamos esa foto ganadora, a de Lucía, que desde aquí tamén a felicitamos, Lucía Sellés Pallas. Ímonos a outro asunto, ao verán saudable, porque esta actividade enfocada á práctica deportiva para adultos no Concello de Cerceda vai a comenzar en breve, pero aínda están a tempo de anotarse. Unha actividade que se levará a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico, do Paseo Fluvial, e que será en 2 turnos, de mañán os que queiran, de 11 da mañán a 12, os martes e os xoves, e tamén os martes de xoves hai outro turno de tarde, de 8 da tarde a 9 da noite. Está previsto que comence xa este próximo, en este caso, se comenzará xa, terá 2 meses de duración, comenzará o 11 de xuño, martes 11 de xuño, e remataría o 5 de setembro. Se van a desenvolver actividades de ximnasia de mantemento, step, aquallín, yoga, andainas, cachibol, etc. O precio para os maiores de 65 anos de 9 euros ao mes e para os de entre 18 e 65 anos 13 euros ao mes. Para inscribirse, para anotarse, poden facelo directamente no Concello de Cerceda, chamando por teléfono ou dirixíndose tamén ao teléfono de servicios sociais. Cambiando de tema, falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda volveu este ano a convocar un ano máis axudas para fomento de natalidade e asentamento poboacional. De novo, a cantidade establecida é de 300 euros por neno ou nena nacido neste ano
ou por acollemento, incluso tamén por adopción. Están a tempo de solicitala, xa está aberto o plazo ata o día 30 de novembro. Poden facelo por sede electrónica ou no rexistro na planta baixa do Concello. Tamén lle falamos das notificacións das fogueiras do San Xoán, que como todos os anos hai que notificar onde van a ser e unha persoa responsable. O día, en este caso, xa está aberto o plazo para facer as comunicacións para poder celebrar as fogueiras do San Xoán. Poden facelas enviando un correo electrónico a medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono polas mañáns ao teléfono de Medio Ambiente, o 881 04 67 76. O plazo remata o día 21 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollerán solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24, unha data na que se necesita para facer aí a fogueira esta comunicación. Fora desa data terán que seguir utilizando os permisos de queima chamando o 012. O Concello de Cerceda tamén publicou un bando con unha serie de normas para evitar accidentes e garantir a seguridade de todos os que participan nesta festa. Ese bando tamén se lle facilitará no momento en que se den ou notifiquen estas fogueiras que, lembren, serán de San Xoán na noite do 23 ou do 24. Este día, o de San Xoán, é festivo en Cerceda, pero antes hai outras festas por orden cronolóxico. As primeiras no noso Concello son as festas do San Antonio en Cerceda. Serán os próximos días 15 e 16 deste mes de xuño. A Comisión de Festas xa ten todo preparado e o cartel comenzará o sábado 15 con unha misa solemne e unha sesión vermú a cargo do dúo Reflejos. Pola noite hai unha gran verbena co grupo Bomba e o disco Impacto co DJ Bermúdez. O domingo, o día seguinte, domingo 16, hai sesión vermú co dúo Dilema. Isto son as festas do San Antonio en Queixas, en Cerceda, festa do San Antonio en Cerceda, na parroquia de Cerceda. Todo elo no campo da festa de Cerceda, onde haberá tamén carpa. E hai festas en Queixas o sábado 22 de xuño. A Comisión de Festas tamén nos presentou o seu cartel, pero antes van a abrir o bochinche o domingo, este domingo que ven, día 9 pola mañán, de 12 do mediodía a 2 da tarde, para tomar algo e tamén aqueles que queran contribuir xa para as festas. Este domingo o bochinche aberto no campo da festa. E o sábado 22 a 1 hai misa solene e ás 2 da tarde sesión vermú co grupo Atenas. A partir das 10, verbena, co dúo Dilema e o grupo Atenas. Tamén haberá carpa. Cambiamos de tema, falamos da apertura do parque acuático, porque xa queda pouco. O luns que ven, día 10 de xuño, abre unha temporada máis do parque acuático, esta magnífica instalación que ven sendo referente xa do verán de toda Galicia, en outras partes tamén de Galicia. Xa se poden retirar os que queiran comprar entradas por internet a través da páxina web do Aquapark de Cerceda. A día de hoxe xa son máis de 1000 as entradas compradas e a día de hoxe tamén son máis de 60 as excursións programadas para o mes que ven dos diferentes colexios e asociacións de pais de toda Galicia. O parque acuático abrirá de novo no mesmo horario, de 12 do mediodía a 8 da tarde e durante 3 meses, dende o luns de xuño ata o luns 9 de setembro. Mais temas, agora falámoslles a día de hoxe dos cursiños de natación, porque abriu o plazo durante todo este mes de xuño para solicitar a praza, para inscribir, mellor dito, a plaza que lle foi concedida. Agora, ata o 28 de xuño, hai que inscribirse para eses cursiños de natación no rexistro, na planta baixa do Concello, pola mañán, de 9 a 2. Tamén poden facelo, se queren, por sede electrónica. Unha piscina climatizada que neste verán ten o seguinte horario. Neste mes de xuño seguirá con normalidade de 9 da mañán a 9:30 da tarde. No mes que ven, o de xullo, será só pola mañán, de 9 a 2. En agosto vai a estar pechada e abrirá de novo con normalidade a partir do 9 de setembro, de 9 da mañán a 9:30 da noite. Cambiando de tema, mañán xoves, día 6 de xuño, se pode doar sangue en Cerceda. Haberá unha unidade móvil
do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia, agora chamado A2, para doar sangue. Mañán pola tarde, mañán xoves, 6 de xuño, no campo da Feira de Cerceda, se pode doar sangue de 4 da tarde a 9 da noite. En canto aos deportes, incidir que esta fin de semana, o sábado, hai o torneo de fútbol base do Concello de Cerceda na súa edición número 16. Será este 8 de xuño nas instalacións deportivas do Roxo, no que participarán 650 nenos aproximadamente, con 40 equipos das categorías prebenxamín, benxamín e alevín. E esta edición número 16 está de novo organizada polo Concello e colabora o Clube Atlético Cercedense e a Federación Galega de Fútbol. Ademais das escolas de fútbol do Atlético Cercedense, estarán presentes clubes como Sofán, Dolmen de Tordolla, Ordes, Cabana, Trazo, Betanzos, Atlético Arteixo, Payosaco, Sporting Cambre, Relámpago, Atléticos Castros, Batallador, Pastoriza, Sporting Meicende, Santirso, Oza Juvenil, Vedra, Santa Margarita, Sporting Burgo ou Olímpico de Rutis. Xa rematamos co tempo. Mañá en Galicia mantenémonos durante todo o xoves nunha situación intermedia entre altas e baixas presións, situado no Atlántico Norte, e a outras as baixas que se localizan nas Azores. Con esta situación comenzaremos mañá unha xornada con bancos de néboa no interior e bretemas tamén costeiras, que se irán disipando para quedar os ceus pouco anubrados con nubes de tipo alto. Xa pola noite, co avance de madrugada, entrarán as nubes medias polo sur con probabilidade de algún chubasco trebuento. A medida que transcurra a xornada xa do venres, espallaranse por toda a comunidade. As temperaturas non experimentarán cambios significativos ou incluso lixeiros ascensos na mitade sur. Haberá un moderado descenso nas máximas no terzo norte. Os ventos soprarán frouxos de frouxos a moderados do nordés, especialmente na mitade norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, mañán voltamos, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.